Algo absolutamente relevante e novedoso da Sociedade Galega de Pastos é que abre a participación aos protagonistas cunha idea común de crear, digamos, un foro de contraste, un foro de discusión, un foro de análise e propoñer, digamos, solucións para conseguir eso, un medio rural vital, resiliente e esencial para o mantemento deste país. Somos xente con inquedanzas parecidas, case todos do rural ou relacionados cunha forma do rural. En realidade, máis que unha sociedade típica, somos un grupo de amigos. Foi unha inquietude por darlle vitalidade e importancia ao mundo dos forraxes, non? Sobre todo a gandería extensiva, a raíz dos pasteiros que fixemos, moitos dos que estamos na sociedade de pastos, pois, creíamos que era un mundo donde tiñamos moito que traballar e sobre todo da man dos gandeiros, non? Intentamos mellorar a calidade de vida dos gandeiros, sempre baixo a perspectiva do aproveitamento dos pastos, que é a nosa temática. Sempre estuvemos abertos e dispostos a axudar a xente que nos pedía consello. Fixemos moitos viaxes para ver explotacións e aconsellalas, e eu creo que o máis importante que fixo a sociedade de pastos foi o acompañamento ás explotacións que o necesitaban. Unha cousa é o que falan os gandeiros entre sí e como perciben eles cal é a súa situación actual e as problemáticas que teñen, e outra cousa é, pois, a sensación que teñen, digamos, desde a administración, pois, como ejecutar as axudas, como tal. Entón, eu penso que cada vez máis fan falta maneiras de comunicar esas dúas patas. Un dos obxectivos principais, sobre todo, é poñer en valor a importancia da gandería extensiva, xa que está máis que demostrado que ten moitos puntos a favor na sociedade como asentamento no rural, e moi importante tamén reconocer a labor de que os gandeiros e as ganderías extensivas fan esa labor tan importante contra incendios, non?, de cortalumes. É moi importante porque é unha forma de defender os agricultores por unha banda, e por outra banda tamén creo que a idea de Eloi foi moi boa porque puxo en contacto a universidade, é dicir, o saber, o coñecemento que se sabe a nivel internacional, etcétera, co campo e o agro galego. Isto serviume pa poder conocer un pouco máis de primeira má o sector. E iso tamén, pois, a veces axúdache a enfocar un pouco, pois, a dirección na que queres desenvolver as túas investigacións. Eloi, ao longo destes 10 anos de traxectoria, fixo da propia sociedade unha extensión persoal da súa forma de ser, polo que sempre creo que estaremos en débeda con el, é que porque foi capaz de poñer o protagonismo nas persoas que desenvolven os proxectos de emprendemento. Y entonces hemos actuado, yo calculo que aquí es una carga de ganado. O medio que tiña de traballo pois era con vacas. Entonces vas a sacar os máis litros posibles, que é a forma que che parece de que vas a ter máis ingresos, non? Unha vez que estou con Eloi, el me dicía, pois, e me orientaba, dicía, como había que producir en base a pastos, con custos baratos. A edad que teño estou totalmente convencido de que foi a aposta real, logo a aposta acertada e o camiño correcto. Estuve 19 anos en Lugo e volvín para a aldea fai 7 anos. Collín unha explotación de cabras porque, bueno, era o que máis adaptaba ao terreno porque estaba todo abandonado. Empecé con 6 e agora, pois, estou en 72. Eu teño que dicir que desde que o conocín, día a día estuveron preocupando, aconsellándome a calquer hora do día, a calquer día da semana. Deume certa tranquilidade no sentido de que había que facer isto e fixémolo, e sobre todo aportoume experiencia. Permitiume pois conocer máis xente, asesorar ou buscar asesoramento, e é evidente que fomos inspiradores de proxectos que hoxe están bastante ben consolidados. Que queremos? Que pretendemos neste momento? Neste momento pretendemos chegar, o sea, chegamos á parte produtora, aos gandeiros, e agora queremos entrar en contacto directo pois cos futuros formadores e cos futuros técnicos e mostrar pois tamén todo o material que temos acumulado destes 10 anos de funcionamento, compartir todo isto, porque sempre pode inspirar determinadas ideas. Este ano pode supoñer un salto cualitativo. Dende a Sociedade Galega de Pastos e Forraxes queremos destacar esta labor ao longo destes 10 anos, xa que este ano estamos de 10º aniversario, esta labor de divulgación e de información que pode chegar ao gandeiro. A destacar a labor tan importante como pode ser a de Eloi e os compañeiros que iniciaron este proxecto, non? Que é un proxecto moi importante para o sistema gandeiro de Galicia.